O Cal é un espazo natural, un recuncho como hai tantos en Galiza, que foi abandonado hai moitos anos, é un lugar no que aquí había moitos usos humanos, había moita explotación de froita e de gando, todo eso quedou no abandono, co abandono do rural, e convertiuse, bueno, pois un lugar, un bosque parcialmente moi degradado polo eucalipto, e o que fixen foi eliminar eses eucaliptos, recuperar pois un pouco os usos que había, plantei árbores e froiteiras, e recuperei pois as árbores vellas que estaban pois moi abandonadas, como son os castiñeiros ou as nogueiras, intentando recuperar un pouco pois todo ese esplendor que tivo décadas atrás. O Cal xorde como un dobre acto de rebeldía. Por un lado, rebélome como biólogo ante a degradación da natureza galega, e por outra banda, como veciño que vivo aquí en San Sadurniño, é un acto de rebeldía contra o abandono dos usos tradicionais dos nosos montes. Cando chego ao Cal, o primeiro que espero ver é que nada teña cambiado desde a última visita, que non haxa indicios de que pasara o ser humano por aquí, porque iso significaría que todo está ben, todo está no seu sitio e a fraga e os animais están tranquilos. Este é un freixo que soporta o cartel de entrada ao espazo natural do Cal. No cal teño establecido un itinerario en 12 paradas nas que explico que o que me interesa que a xente saiba deste lugar, e unha das máis significativas para min é a que lle chamo o lar dos trasnos. O lar dos trasnos vén sendo pois este vello tronco de castiñeiro, un castiñeiro moitas veces centenario, que morreu hai uns poucos anos, algún máis que queda de pé, é un lugar no que, aproveitando a madeira en descomposición, pois viven moitísimos animais, moitísimas plantas e todo tipo de criaturas, incluso seres mitolóxicos como son pois os landros e os litos. Os litos sempre están acosando os landros son os amigos das fragas e os litos son os enviados dos eucaliptos. Onde entran os litos acaba chegando o eucaliptal. E eu, pois esta é unha brincadeira para os cativos que veñen por aquí os cativos teñen que atopar os litos e levalos para as súas casas, así o eucalipto nunca entrará no cal. Outra das paradas deste itinerario é a que lle chamo arboricidio. Esta é unha parada de denuncia dun feito criminal que se cometeu aquí arredor de hai 20, 25, 30 anos, que foi a tala de media dúcia de castiñeiros enormes como os que vimos antes. Foron talados sin ningún sentido, estaban vivos, producindo seguramente unhas castañas riquísimas, pero os cortaron e os levaron o que son as cañotas. Aquí tedes unha cañota deitada. Levaron as cañotas para poñer de adorno pois, nuns chalés cunhas macetas con xeranios. A parada número 9 chámase a Senda dos Australianos é un pequeno percorrido que sae da base de dous eucaliptos moi grandes que caeron un deles caeu co temporal Hortensia no ano 84, pero o seu xemelgo está aínda vivo e en pé, florecido. Estes son os australianos e a senda dos australianos pois fai referencia a estas dúas árbores e a unhas poucas máis, que son uns eucaliptos moi grandes que van quedar no cal. Eu teño eliminado moito eucalipto aquí, pero estes non os vou eliminar porque aquí tedes o letreiro, porque estes eucaliptos pois sacalos de aquí montaría un follón tremendo, arrasaría con moitas árbores autóctonas, entón vanse quedar aquí até que eles queiran. Esta non é unha parada, pero quería ensinar os límites do cal. Aquí remata o cal, remata o que é a fraga, o bosque caducifolio cheo de vida. E adentrámonos no que son os límites do que rodea o cal, que é, pois, unha plantación recente de eucalipto. Eu a este lugar chámolle o asombro do Yanomami, porque eu síntome cada vez que veño como un indio que saíra da selva amazónica e se atopara de súpeto, pois, cunha plantación de soia, de sorgo ou de calquer outra planta para uso industrial. Vale. Isto é o eucaliptal que rodea o cal. E aquí temos a fraga, pois, chea de vida. Esta é a diferencia.